persoalmente a situación 7 contra 6 non me gusta, xa que opino que o balonmán perde vistosidade e espectacularidade porque os xogadores están máis estáticos en ataque e ademais a fluidez de balón é menor. Tamén hai que ter en conta que nunha situación de exclusión o equipo infractor ten a posibilidade de igualar en ataque ao seu adversario, perdéndose así a situación de inferioridade numérica en ataque. E agora a miña pregunta é como afectou ao teu equipo o remate anticipado da tempada? Eu penso que o final anticipado da tempada fixo que nos deramos de conta do realmente importante que é o balonmán no noso día a día, xa que é unha actividade onde se crean moitas amistades e xa non é que botes de menos as persoas, senón que botas de menos o propio deporte. A pesar de ter esa liga rematada, faltábanos por xogar a Copa, na que tiñamos moitas ganas de competir, xa que era un momento onde tiñamos máis confianza como equipo. E agora vou lanzar a miña pregunta, que é se segues tendo algún tipo de relación co balonmán. Sí, sigo vinculado con balonmano, haciendo los test que tenemos disponibles en la página de la Federación Gallega y con las charlas formativas semanales que tenemos disponibles para los árbitros. Mi pregunta es, ¿crees que notarás un bajón físico a la vuelta de los entrenamientos y los partidos después del confinamiento? Pois a verdad que non creo que afecte moito máis que un final de liga normal. Para moitos de nós é un descanso tanto físico como mental bastante importante, sobre todo para recuperar lesións acarreadas durante todo o ano pasado e para recuperar ao 100% para a nova pretemporada. A miña pregunta vai dedicada a membros e directivas dos clubs e que si creedes que de cara á temporada que ven haberá que facer un esforzo moito maior económicamente por mor do COVID-2019. Pois penso que sí, porque aparte de que estamos á espera de saber como vai a quedar o formato da competición da tempada que ven, no tema económico, pois a verdad que afecta desde abaixo, desde os pais e nais. Os clubs pois, temos o tema da economía, como son os ingresos de socios, dos patrocinios das empresas, as subvencións. Entonces isto evidentemente pois, afecta a todos económicamente. Por lo tanto, máis que nunca vamos ter que arrimar o ombro para que poidan seguir disfrutando os nosos rapaces e rapazas do balonmán. Bueno, xa que me toca pois, despedir o vídeo, quero mandar un ánimo a todos. Vamos a ser fuertes e regresar con máis forza que nunca. Ojalá nos veamos pronto pues, nas pistas. Nada, mentras tanto vamos ter que cuidarnos bueno, sin olvidarse de usar a máscara. Un saludo para todos.